One foot in front of the other. Hoxe en Padexando visitaremos Ferrol para aprender algo máis sobre kayak polo cos nosos amigos do Club Copacabana. Estaremos nos mundiais de wave ski que se disputaron durante a Extreme Pantin. Roy Rodríguez enfrentarase ao seu rival máis duro, o noso test. O futuro da canoa pasa polas súas mans. Acompañamos a María Pérez nunha das súas mañás de adestramento. Hablas mejor que yo. Es por la edad. Ella con la izquierda y yo con la derecha. Venga. Ya, hay que repetir. Dijiste en castellano. Venga, vamos. Somos do Clube Copacabana de Kayak Polo. E mandamos un saúdo a todo o programa de Padexando. No principio o club dedicábase máis ben á pista, ao piragüismo de pista, que é o que facía todo o mundo en Galicia. Pero claro, a ría de Ferrol non se presta moito para entrenar, porque sempre está mala. E vimos a oportunidade de cambiar o registro, porque tiñamos o estanque este, que nun principio non estaba pensado para isto, pero bueno, adaptábase ben. E propuxémoslo a Federación Galega, prestounos un campo portátil e unhas porterías das que flotan. Levamos desde 82 pelexando. Bueno, temos unha xeración moi interesante de chavales e chavalas moi bons. A maioría de xente que empeza é porque un amigo lle di, teño un primo, teño un irmán que fai e que coñece e tal, e así todo un pouco boca a boca. Este deporte, para dar un salto de calidade, eu penso que necesita pois, máis axuda económica. O que necesita é facerse olímpico. Na categoría sub-21 este ano quedamos primeiros, foron un equipo, a verdade, que é moi competitivo, que levan xuntos desde que empezaron todos con 8 anos, 9. Son uns nenos que están bastante comprometidos todos. Foi un título merecido. Temos a Lucas. Lucas este ano estivo tamén coa selección sub-21. Pois temos tamén a Pepe, que tamén é o porteiro do sub-21, que tamén querían contar con el para a selección sub-21. E ao final chamaron a bastantes. Chamaron tamén a Martín, a Llaguete, que temos moitos. Iván, Cecies, que botan aquí moitas horas. Os chavales deben de ter a oportunidade de facer un palmarés. Aquí é difícil porque non temos un equipo para estar nas finales. É unha experiencia máis que ten que para sumar a su palmarés. Fixo ben, gañaron todo, de momento, e aquí sempre o estaremos esperando. Odes, Joli, díxeronme Alex máis Ángel que quería que xogaran con eles no retiro. Non, xa o sei, xa me dixeron fai 2 anos ou así que xa te estaban seguindo o ollo para xogar con te se algún día te ibas para o retiro, non sei que. Bueno, que sorpresa, a sorpresa foi para mí, non para ela. E o que quería era xogar o europeo por clubes, e bueno, o retiro era o favorito para xogar ese campeonato, e bueno, conseguiron, estiveron ali. Non me resultou fácil escoller entre Retiro e Copacabana, pero tratei de enfocalo como unha oportunidade de mellorar eu como xogador, xogar no mellor equipo de España actualmente, un dos mellores de Europa, pois
aumenta o nivel de xogo, as exixencias dos partidos. Para el, o obxectivo da súa vida é que o Copacabana chegue ao Europeo do Club Estatal. Todo o mundo che pregunta, cando lle dis, e ti que fas? Calla polo, e iso que é? Os locos eses dali do estanque, porque dices, xogo calla polo. É como waterpolo, pero en kayak. Moi parecido a un partido de waterpolo, coa diferencia de que o ataque sempre é en superioridade, xa que o porteiro, cando pasa a atacar, xoga como un xogador máis. 5 contra 5, dispútase nun campo rectangular de 25 metros por 33. Básicamente consiste en marcar máis goles que o adversario, como calquer partido de xogo con balón. A dificultade é coordinar o movimento do propio barco coa pelota e cos compañeiros, un balón moi parecido aos de waterpolo. O casco empregámolo para protexernos de certos lances do xogo que non podemos controlar. O chaleco ten unha dobre función, que é tanto a de protexer a caixa torácica e o abdomen do piragüista, como a de distinguilo do resto dos compañeros co seu número propio. Que calquera xogador pode exercer como porteiro sempre cando se encontre debaixo da portería coa pala en vertical levantada. Este cubrebañeiras é basicamente adaptado para as bañeiras das embarcacións de kayapolo. A pala do kayapolo diferenciase moito da pista, un anaco máis corta e as cucharas non son tan cóncavas. Podese chegar a tirar coa pala, a facer pases coa pala, o sea, ter tiros coa pala. O porteiro basicamente o que fai é levantar a pala en vertical e parar os tiros que van á portería. Ningún xogador do equipo contrario pode tocar ao porteiro. Poden loitar pola posición diante del, pero non lle poden remar nen loitar con el. En kayapolo non tens que correr sempre en liña reta, hai que facer moitos cambios de dirección, cambios de ritmo, entón é necesario que sexa unha piragua máis pequena e axuda a maniobrabilidade do barco. Dentro da piragua atopamos, podemos encontrar o asiento, que tamén normalmente nos últimos barcos que están salindo suelen ser regulables, e dentro os reposapés para apoiarte dentro e maximizar a maniobrabilidade do barco. Se ti tes o balón no kayapolo, o xogador rival pódete empuxar para intentar volcarte. Bueno, o que facemos cando a piragua dá volta é facer unha cosa que se chama esquimotaxe, que faise tamén noutras modalidades de piragüismo, que é co propio corpo intentar darlle a volta ao barco. En Galicia hai uns anos que xa podemos xogar as chicas tamén no senior. Nos gustaría tamén poder ter un equipo femenino, xa o tuvemos, Que estamos como un pouco na mentalidade de que o deporte non é cousa de nenas. É o que nos intentan meter na cabeza porque, bueno, o que sai na televisión suele ser sempre os chicos. E non é a primeira rapaza que di, vai, que este deporte pareceme un pouco de chicos e tal. E non, bueno, eu non me considero menos feminina facendo pesas que cando me maquillo para ir de festa, que tamén o fago e tamén me poño tacos e falda. E, bueno, eu animo as rapazas a que proben, ao que non se deixen oprimirse pola sociedade de que o deporte non é cousa de chicas, porque tanto ou máis. Está aberto a todo o mundo, de todas as edades, porque pode xogar a distintos niveles. Por exemplo, eu teño 52 anos e ainda estou aquí. Right now, all the way in Battery City, the little children raise their open, filthy palms like tiny daggers up to heaven. And all the juvie halls and the weird rats ask angels made from neon and garbage scream out, what will save us? And the sky opened up. Everybody wants to change the world. Everybody wants to change the world, but no one wants to die. Wanna try now. I'm being dead now.
Que tal? Benvidos, nesta ocasión desprazámonos ata a praia de Pantín, en Valdoviño, recoñecida como unha das mellores de Galicia para a práctica de deportes que xiran arredor das ondas. Nesta proba imos saber máis sobre o wake ski, unha modalidade que mestura o surf co piragüismo. Do primeiro colle a táboa, onde neste caso os deportistas van sentados como se foran nunha piragua. Do deporte, ademais da posición, collen prestada a pá. Esta combinación facilita que se poida maniobrar nas ondas dunha forma máis sinxela. O resultado poderase ver nos próximos minutos. É realmente espectacular. Unha disciplina cada vez máis arraigada na comunidade que elixía esta zona privilexiada da Costa da Coruña para celebrar o Campeonato do Mundo. Máis de 150 inscritos de 14 países. Récord absoluto de participación dende que comenzaban os mundiais da modalidade nos anos 70. Categorías dende cadete, onde participan rapaces e rapazas a partir de 11 anos, ata veteranos, onde os maiores de 60 tamén demostran que a idade non é un impedimento para realizar manobras como estas. A seguridade é fundamental neste tipo de probas. Dúas motos de auga controlaron en todo momento aos deportistas e deronlle asistencia cando así o precisaron. Esta zona da costa galega pechou o círculo. Ofreceulle aos participantes tandas de ondas para que se luciran diante dos xuíces. Un dos que estivo máis fino foi Atamai Reino, que vemos xa fora da auga celebrando a vitoria na categoría cadete. Os trucos na auga do francés espertaron grandes ovacións entre o público. Para moitos dos asistentes era a súa primeira experiencia vendo este deporte. Deporte que non lle pon cancelos a ninguén. Son imaxes da categoría especial para deportistas con discapacidade funcional. Os franceses Eric Perrier e Guillaume Collin ocuparon as dúas primeiras posicións. Terceiro foi o estadounidense Jeffrey Monson. O wave ski busca coller un anaco de mercado do todopoderoso surf. Os grandes patrocinadores cada vez interésanse máis por esta disciplina. En Pantín xa se puido comprobar a pequena industria que move este deporte. Un aspecto máis que convida ao optimismo para acadar unha maior repercusión. Seguindo coa competición, un dos pratos fortes era a categoría Open femenina. Outra francesa conseguiu o título. As manobras e xiros sobre as ondas de Ocean Lucas deronlle poucas opcións ao resto de participantes. I'm Ocean Lucas and I come from France. I'm very happy for the wave. Yeah, it's a very good wave. It's very cool. Yeah. Thanks of my friend, my family, and for support and supporting. Incredible. Grazas a un novo sistema, todas as puntuacións podían consultarse a través dunha aplicación móvil en tempo real. Unha incorporación moi aplaudida polos deportistas e tamén polos moitos afeccionados espallados por todo o mundo que seguiron o evento en directo a través da internet. Moi significativas estas imaxes aéreas onde vemos algúns dos participantes na categoría Grandmaster, lendo as condicións do mar e esperando polas ondas axeitadas para facer os trucos máis espectaculares. O obxectivo, conseguir a maior puntuación dos xuíces. Neste tipo de campeonatos, os deportistas poden estar 10 minutos na auga e teñen a obriga de coller 10 ondas. Despois, os xuíces puntúan as dúas mellores. Os xiros e manobras mellor valoradas nesta categoría foron as do australiano Steve Farnin. Ambientazo para ver o duelo máis agardado do campeonato. Dun lado, con camiseta escura, Rhys Duncan, posiblemente o mellor deportista da historia desta modalidade con 10 títulos mundiais. A súa grandeza é tal que é coñecido como o Kelly Slater do wave ski. O veterano australiano, con dúas ondas case perfectas, acadaba unha puntuación final de 18.93. Recuperaba o trono e metía no peto o seu 11º título mundial.
O subcampeón tiñase que conformar cunha puntuación de 14,80. Recuperamos algún dos mellores momentos desta gran final. I was quite lucky that at a young age my father coached me and we used to video everything we did, and then from that we'd go home and annualise how to improve. I'm definitely a competitive person, and that comes from my grandfather who played rugby league for Australia. My dad's a good player, both my boys are very good sports people in soccer and sprinting, so, and even my wife, she is a national sprinter. Esta é unha das imaxes do torneo. A gañadora feminina, Oceán Lucas, consolaba a súa parella despois de perder o título diante do mellor. A categoría por equipos pechaba o torneo. Por cada país participaban 6 deportistas. 60 minutos por diante para coller dúas ondas. Os equipos tiñan a potestade para repartir esa hora, pero o que sí obrigaba a organización era que todos os membros tiñan que saír á auga. Francia volveu demostrar que está un punto por enriba do resto e colocaba os seus combinados no máis alto. Terceira era Australia, os dous conxuntos que sacaba España tiñan que conformarse coa quinta e a sétima posición. Pois xa rematamos co Campeonato Mundial de Wave Ski Surfing 2018. Fai 2 anos comenzamos a preparación en Portugal, cando gañamos a candidatura contra Hawái e Australia. Batimos o récord de participación de todos os mundiais que se levan celebrando desde os anos 70. Viñeron deportistas de 14 países diferentes. O máis importante para nós é que a xente que veu a competir está moi contenta, moi contento, moi orgulloso de todos os compañeiros e de todo o traballo que temos feito. O fin de festa foi no Concello das Pontes, onde está situado o Náutico Folixa, o principal organizador deste campeonato do mundo. Xunto coa recepción oficial organizouse unha cea de confraternidade, onde se entregou un agasallo aos representantes das 14 seleccións participantes. Un vaso campaniforme típico da zona. Un detalle para que se fagan inolvidables os 9 días de competición. Coa foto de familia despedímonos ata a próxima. Piragüismo, triatlón, David Kahn, muy complicado, Michael Phelps, azul, Budapest, lasaña, origen, Breaking Bad, Red Hot Chili Peppers, Californication, Padesando. Nos, en vez de ir á playa, no verano solíamos vir aquí ao río a xogar. Eu teño un irmán pequeno que se chama Alberto. A él chamabanlle moitísimo a atención ver como os piragüistas baixaban a agua, e él tamén quería probar. Un día meteuse e eu viñen con él. Nada, ao final quedamos os dous, que nos gustou aos dous. Pois eu xa cando empecín a mí gustábame xa máis a canoa, e vía rapaces ali
andar na canoa e a min o da estabilidade e todo eso, a verdade é que parecía moi interesante. Un día collín un barco e probín e como non caín, pois xa me quedín aí. Eu penso que o máis complexo é a técnica, é moi complicado facela ben, de feito, alá en Sevilla sempre nos sacan fallos. A dirección ao final acabas collendo, sabes, que máis pouco a pouco que llevas collendo forma de sacala adiante, pero a técnica para min é o máis complicado. Ao principio eu penso que foi o tema de entrar na selección en Sevilla. O ano antes o meu entrenador tuvo unha charla con nós e a min díxome que si quería que podía entrar, que ese ano que tiña que entrenar bastante. Eu puxe máis pilas e ele axudoume e nada, ao final conseguimos. Es una chica que tiene mucho genio, ¿vale? Este genio de decir, aquí tengo yo a esta María Pérez dentro de mí, que la que vence, la que lucha, la que va a ganar. Y yo sé que María Pérez va a sacar eso. A mí facía moita ilusión marchar para lá e non sei, foi un cambio, a verdad, pero ao principio sí que eu pasaba mal eso, porque claro, botaba de menos a casa, pero despois pouco a pouco, sabes, vas adaptando e acostumbrando e agora a verdade é que o levo moi ben. Pero bueno, a ver, eu estaba ao meu e de feito ainda estou ao meu, sabes? Eu sabía que iba a entrenar e iba a estudiar e de feito foi o que fixen o primeiro ano. Este ano xa me soltei un pouco máis, pero bueno, ainda así sigo dedicada ao que estou, que sei que estou alá para entrenar e para estudiar, porque teño uns objetivos e ao final o que quero é cumplilos. Eu vexo llevo futuro, pero no 200. Antía é unha rapaza moi explosiva, eu penso que ese barco que é bastante rápido, pero bueno, igual o 500 se nos queda un pouco largo. A primeira medalla internacional foi o ano pasado na Copa do Mundo Senior, en C2 500 con Antía Jacome. Despois a segunda foi ese mismo ano, a final de temporada no Campeonato do Mundo Sub-23 Junior, na distancia do C2 200, tamén con Antía outra vez. Se tivera que escoller entre a plata e o sétimo posto que obtiven, escollería o sétimo posto. Aínda que non obtuveramos a medalla, pois, non sei, eu penso que fixemos unha boa regata, e aparte estou moi contenta coas sensacións. O tema da muller agora na canoa, eu penso que bueno, é unha cousa nova e como toda cousa nova necesita unha adaptación para ir progresando. Pero bueno, a ver, necesita tamén moito progreso de momento. Está Manuel Fontán, aquí o meu compañeiro do club, David Maquieira, que tamén é outro que estaba no club. Por exemplo, admiro moito a xente que está entrenando comigo, como Adrián Sieiro, Sergio Vallejo. O grande é David Cal, sabes? Entre outras cousas, 5 medallas olímpicas non as ten todo o mundo, xa clasificarte para un xogos é super complicado. Eu penso que é o tío máis grande. Estudiar, ler, escoitar música, quedar cos amigos. Tivela día a día, é unha chavala que traballa e que ten un objetivo e loita polo que quere. Eu penso que é un chaval que pode chegar bastante alto, de feito xa estou conseguindo. Pois como a casa. Quero intentar meterme agora en Tokio. O meu objetivo é polo menos estar no C2. Se se traballa, eu penso que se pode conseguir.